As aventuras de Minchi. Entón, a princesa cruzou co seu cabalo pola ponte, pero a bruxa cortou as cordas que a suxeitaban. Ai, e a princesa entón caeu co seu cabalo ao río. Ai, vaya, pobre princesa. Hola, Minchi. Lendo un conto. Ai. Así me gusta. Sí, pois estou lendo o conto da princesa Winchiña e xusto agora mesmiño, acaba de caer a princesa co seu cabalo ao río Miño. Vaya, pobre. Vaya, pero non pasa nada porque os ríos non son profundos e podes facer pé. Daquela a princesa vai poder sair facilmente do río. A ver, non te quero poñer nerviosa e poñer en perigo a princesiña Winchiña, Ai. pero hai ríos moi profundos. O que? Ai, non! Que che parece se investigamos sobre os ríos e despois lemos a ver que lle pasou a princesa Winchiña? Vale, sí, investiguemos. Resiste. Os ríos. Un río é unha corrente de auga que flúe desde a montaña. Dependendo da época do ano, os ríos baixan con máis ou con menos auga. Case todos os ríos nacen nas montañas. Na época do ano en que se derrete a neve dos cumios, os ríos baixan con moita máis auga. Un río pode pasar por moitos lugares e percorrer distancias enormes. Tamén hai ríos moi profundos e ao final esa auga vai parar ao mar, a un lago ou a outro río. En este caso chámaselle afluente. A auga dos ríos é doce, así que os peixes e os animais que atopamos nel adoitan ser diferentes dos do mar, onde a auga é salgada. Animais dos ríos son o salmón ou a troita. A súa parte final chámase desembocadura. E hai ríos que ven como ao seu paso a terra se corta, polo que a auga cae en picado a unha velocidade incrible. É o que coñecemos como fervenza ou catarata. Estas caídas de auga son moi bonitas. Ai, pois daquela, pobre princesa Winchiña. Hai ríos moi profundos que cobren e non se fai pé. Pobre. Estoume poñendo nerviosa. Minchi, como continúa o conto? Ai, pois sigo lendo. Pero antes... ¡Hala! ¡Unha bruxa mala! Ai, sigo. A bruxa cortou as cordas que suxeitaban a ponte e a princesa caeu co seu cabalo ao río. O cabalo puido saír, pero a corrente levou a princesa Winchiña. Continúa. A princesa Winchiña berraba mentres achegaba perigosamente a unha fervenza xigantesca. Non! Por favor, que alguén a salve xa. Sí? Ai, pero a princesiña Winchiña, no medio da corrente, quitou o veo rosa da cabeza, amarrou a coroa de ouro e lanzou. Carai! A coroa quedou suxeita na árbore e a princesa saiu do río. Ben, princesa! E como continúa? Ai, sí. Subiu ao seu cabalo e secou o pelo ao vento mentres galopaba. Aínda así, chegou guapa e radiante á cea co seu príncipe. Cunha princesa así tan valente e atrevida, quen necesita un príncipe? E sabes que? Que? Pois que os dous foron felices e comeron perdices. Que bonito.